Moi boas, Fuentes, que tal, como estamos? Unha semana máis. Vimos dunha semana con vitoria, remátase a primeira volta con vitoria, empeza a segunda volta con vitoria. Algo impresionante, síguese mantendo na tabla alta da clasificación. Como ves ti o equipo? Pois eu a verdade é que o vexo bastante ben. Xa levamos dous partidos despois do parón de Navidades. E a verdade é que empezamos bastante ben, como ti dis, vitoria contra o Vilalonga en casa e vitoria contra o Boiro en casa. O fin de semana foi un partido que a primeira parte costounos bastante, porque eles a verdade é que saliron bastante ben. Nos costou un pouco máis, pero sí que a raíz do descanso sí que dimos un ou dous puntiños máis e logramos sacar o partido adiante. Esta semana vexo moi ben, o equipo segue moi ilusionado coa situación na que estamos, os adestramentos están moi ben e con ilusión para o seguinte partido. Non quero gafar o que vou dicir, pero estánse tendo mellores resultados fora da casa que na casa, que é algo pois moi positivo co equipo, sobre todo en campos de erva natural como deste fin de semana versus os Somozas. Non quero gafar, eso está claro, pero quero que me comentes un pouquiño como ves o encontro versus os Somozas, que me fales un pouco, porque ao final do ano pasado, cando visitachedes os Somozas non foi un resultado moi bo, de feito foi moi abultado. Sí, eu recordo ese partido, eu non estaba lesionado da clavícula, sí que perdimos, creo que 3-0 ali. Sí, a verdade é que este ano sí que se nos está dando un pouco bastante mellor os partidos en erva natural, e sobre todo en xeral en fora da casa, nin ten que ver erva natural nin artificial este ano, sobre todo. Creo que fora da casa estamos facendo bastante ben. Eu creo sobre todo que é porque, sobre todo na casa, tamén tivemos os rivales máis complicados da categoría. Se nos escaparon uns puntiños aí, sobre todo en Silva e Noia, que creo que sí que foron os puntos que eu personalmente voto de menos aquí na casa. Pero bueno, sabemos que vai a ser un partido moi complicado, porque eles veñen con 2 victorias bastante abultadas, 4-1 e 4-0, creo, se non me equivoco, os dous fora. Vai ser un partido moi complicado. Sabemos que eles teñen uns bons xogadores que jugaron en segunda federación, que están acostumados a xogar arriba na categoría, e vai nos costar, vamos a ter que salir ao 100% e dalo todo. Quero que me fagas un pequeno análisis do que ti como vives este ano, sobre todo por a primeira volta, que me analices rapidamente como viches ti a primeira volta do equipo. Pois eu a verdade é que vin unha primeira volta bastante boa. Evidentemente, como en todos os equipos hai algún pero, sobre todo nos partidos que xogamos na casa contra os equipos de arriba, porque creo que pudimos dar un chisquiño máis, como os puntos que che dixen antes de Silva e Noia, e fora da casa, pois a verdade que é bastante ben. Eu digo que se a segunda volta é como a primeira, vamos a estar en playoff seguro, pero non hai que ponerse nerviosos, hai que seguir así e dando todo. Personalmente, quero que me fales un pouquiño de como te atopas a día de hoxe. Pois eu atopome bastante ben, adestando, tendo ilusión, tendo ánimo nesta temporada, os minutos que me dé o míster aproveitarnos ao 100%. Xa para rematar, quero que me fales un poquinho da afición, porque foi algo que estou destacando sobre todo en todas as roldas de prensa, que este ano está sendo algo moi impactante. O campo sempre está cheo, sobre todo a grada principal sempre está chea, os días que acompaña o tempo, porque ao final tamén ten que acompañar o tempo, a outra grada tamén está chea e moita xente polo alrededor. Como te sintes ti a nivel futbolista vivir os partidos así? Pois a min a verdade é que levo 3 anos aquí no Estredense, este sería a miña terceira tempada, e que sí que estou notando nese sentido moita diferencia. Noto que a afición está moi motivada, tamén por o ano do centenario do clube, pola situación na clasificación, e xa tamén destacar non só nos partidos da casa, senón que fora da casa pois estáse vendo que en algúns campos
parecemos nós os propios locais. Entonces creo que eso para o equipo axúdanos moito, saber que vayamos onde vayamos vamos a ter o apoio da nosa afición. Eso tamén é un plus. E última pregunta, esta semana deuse a coñecer a marcha de Vilariño, Manu Vilariño, algo que destacar, sabes por que se marchou? No, eu supoño que cada xogador, como digo, é un mundo. Imagino que falaría co míster, tendría oferta do Lalín neste caso, que é o equipo onde se marchou. El valorou, se cree que é o mellor para o seu futuro ir para ali, pois pola miña parte que teña toda a sorte do mundo, que lle vaya ben e ojalá volvernos a encontrar nun futuro. Moitas gracias.